Este sábado 8 de novembro, Lousame acollerá un evento moi especial, o Magosto Solidario coa Cruz Vermella. A cita, que arrinca ás 5 da tarde, marcará o regreso dunha das tradicións máis queridas pola veciñanza, despois de 4 anos sen celebrarse debido á pandemia. O alcalde de Lousame, Esteban Ares, xunto ás concelleiras de Cultura e Deportes e representantes da Cruz Vermella, presentaron esta mañá os detalles desta xornada, a cal se levará a cabo no Polideportivo Municipal Pilar Barreiro Senra, e que non só será un momento de diversión, senón tamén de colaboración. Vamos a celebrar un agosto que ofrece dende música, xogos, por suposto castañas, e a maiores este ano sumamos o componente da solidariedade coa Cruz Vermella, que estamos moi agradecidos tamén de colaborar con vos e, bueno, como ben acaba de decir o alcalde. O evento contará con castañas asadas, pinchos de chourizo, chocolate con churros e música en directo, grazas á colaboración da Asociación Cultural O Son do Pote. Tamén haberá xogos populares para grandes e pequenos, que asegurarán unha tarde de diversión para toda a familia. A entrada ao evento será completamente de balde, pero para participar, cada asistente deberá inscribirse previamente a través da plataforma Bando Ticket. Como entrada, cada persoa deberá achegar un produto de hixiene ou limpieza, que será doado á Cruz Vermella. A inscripción está aberta dende hoxe e é necesaria para controlar o aforo. Consideramos que é unha actividade moi bonita, que a demandan os veciños e que ademais neste caso queríamos dar un enfoque solidario, para que non sexa só un momento de reunión digamos, desta tradición tan nosa como é o Magosto, sino que tamén darlle un enfoque solidario e neste caso vaise donar todo a Cruz Vermella os produtos que, digamos, que hai que traer como se foran de entrada, os produtos de higiene e limpeza que se van a requerir para esa entrada. E isto vai a ser, digamos, o inicio de unha serie tamén de colaboracións e de outros actos solidarios que virán no futuro, que colaboraremos tamén con outras asociacións que sempre nos axudan en moitas actividades. Pola súa banda, a Cruz Vermella de Noia agradeceu a colaboración do Concello e a implicación da veciñanza. Loreto Rodríguez Coro, representante da entidade, fixo un chamamento á solidariedade de todos. Queremos agradecer esta colaboración ao Concello de Lousame e a toda a veciñanza. Esperamos que este día sea un día de divertimento no que vos acordedes de todos os demais que non o pasan tan ben. Un evento para recuperar a tradición, pero tamén para xuntar forzas e apoiar aos máis necesitados. Un Magosto diferente cunha boa causa por detrás.